Vamos a facer de plato principal grab de polo e usaremos leituga, polo e tortita. Agora troceamos a lechuga para que sea máis fácil montar o grab de polo. E a continuación vamos co pemento. Cortámolo en tiras así para que sea máis fácil montar despois o grab, pero pódelo cortar en tacos ou como ti prefieras. Agora vamos co polo. O polo debería estar en estas tiras así pola mesma razón de antes, para que sea máis fácil montalo. É así como se fai normalmente, pero para o facer en tacos non ten fallo. E agora na sartén o polo e o pemento e facémolo. E para montar colocamos a tortita nun plato, colocamos a leituga, neste caso sola porque non tiñamos máis cousas para facer, e lle añadimos a carne máis o pemento. E entón procedemos a envolver e xa estaría o noso plato principal feito.